Non é raro, só diferente. Mira teu pelo, non é raro, só diferente. O gallego é un pirexo como aquí que me encanta. Bo día, Lourenzo. Vides dar un paseo? Si, xa estamos de volta. Encántanos. Agora volvemos cheos de enerxía. E que te trae por aquí? Pois viña a ver se me podía dar algunha... Ai. Pois viña a ver se me podías dar algún ovo, que anda un bizcoito e cómpro un par deles. E como todos os veciños da vila din que os ovos da túa galiña son tan ricos... Por suposto, además fresquiños desta mañá. Mira que rara a túa galiña. Todas as galiñas poñen ovos brancos ou marróns e ela ponos de cor. Hai que ver. Si, pero esta monita simpática non é rara, só diferente. Mira, es o único home da vila que cociña e non é raro, só diferente. Ogallá houbese máis como a ti. Bo día, señora Amparo. Bo día, que te trae por aquí? Ando moi preocupado, hai unha galiña na vila que é moi rara. Todas din cacaracá, ela cocorocó. E aínda peor, os seus ovos son de cores, de calquera cor, menos branco ou marrón. Nunca visto. Certamente que isto é moi preocupante. Agora mesmo tomarei medidas. E de quen é esa galiña tan rara? De Lourenzo, señor alcalde. Moitas grazas por informarme. Lévalle isto canto antes a Lourenzo, por favor. Ai, veciños e veciñas, lévolle unha carta a Lourenzo de parte do alcalde Manolito Listón, que non parece nada bo. Oh! O señor alcalde Manolito Listón mandoume entregarte esta carta. Gracias. Estimado señor Lourenzo, debido a que a súa galiña é moi rara, véxome na obriga de solicitarlle que a entregue o antes posible no concello para que a revise un veterinario a ver se se pode facer algo para que sexa como as demais. Atentamente, o señor alcalde Manolito Listón. Por favor, Lourenzo, non a entregues, que xa van matar. Pois claro que non a vou entregar. Leva isto canto antes ao señor alcalde Manolito Listón, por favor. Ai, veciños e veciñas, lévolle unha carta ao alcalde Manolito Listón de parte de Lourenzo. Quérenlle quitar a galiña azul. Non, non pode ser. Lourenzo envíalle esta carta. Grazas. Estimado señor alcalde Manolito Listón, véxome obrigado a non cumprir o que me pide debido a que se deberon de producir dous erros. Un, a miña galiña non é rara, só diferente. Dous, nin ela nin eu desexamos que sexa como as demais. Así é ben bonita e simpática. Atentamente, Lourenzo. Señor alcalde, os veciños e veciñas da vila andan moi alporizados co tema da galiña azul. Non están de acordo en que entregue. Que opina ao respecto? Fago polo ben de todos. Non se pode tolerar a existencia dunha galiña azul. Unha galiña azul que pon ovos de cores e que di cocorocó en vez de cacaracá. Non é unha galiña como é debido. Grazas, señor alcalde, polas súas palabras. Boas noites. Bo día, veciños. Pois non, pasou unha semana dende que recibiu a carta e non volveu saír pasear dende aquel. Está tan triste que non levanta a cabeza. Din que anda pintando de branco a galiña azul. Temos que facer algo para axudar. Din que hoxe ás 5 da tarde vai a policía buscar a galiña azul. Teño unha idea. Pintemos todas as nosas galiñas de azul con cinco plumas vermellas. Non podemos distinguila. Vémonos ás 5 diante da casa de Lourenzo. Boa idea! Boa idea! De que cor era? Presta atención, Leonzo, que ti es moi despistao. Azul con cinco plumas vermellas. Ai, Leoncio, Leoncio, non a vaias liar. Claro que non. Claro que non a vou liar. Encántame a cor vermella. Van quedar preciosas todas as galiñas. Marcho a comprar a pintura, que non vou chegar a tempo. Isto é imposible. Todas as galiñas son iguais. Pois claro, que pensabas? Que había algunha rara? Esperade por min, xa estou coa miña galiña. Que non, que era azul, Leoncio. Esta si que é rara, como a pillen. Deixa a miña galiña, que para gusto fixemos de cores. Señor alcalde, que opina ao acontecido? Cando chova, todo se vai a arranxar. As galiñas han perder o tinte, entón xa veremos. Pero polo de agora fai moita calor e temos o verán enteiro por diante. Estoulle aprendendo a dicir cacaracá para disimular, pero cando queirades saber cal é a verdadeira galiña azul, sabedes que hai que dicir? ¡Cocorocó! Bravo! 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 Sofía! Saída, Sofía! Moi ben, Anxo.